Día, eu únicamente quería decir tres palabras. Quería ser breve, decir tres palabras que levo pensando varios días. A primeira palabra é gratitude, porque en nome de toda a familia que está aquí presente, quería expresar o noso agradecemento a todas as persoas que impulsaron este acto de xustiza, deputadas, deputados, o seu presidente, a Iván Area, e tamén, por suposto, a todos os colectivos, a todas as persoas que tamén a nivel individual se adheriron ao expediente de concesión desta medalla. Ese agradecemento é fundamental tamén facelo, o meu pai tamén o faría, seguramente. A segunda palabra é pena, porque tampouco é imposible, resulta imposible ocultar tamén esa sensación de que o que tiña que estar aquí falando, o que tiña que estar recollendo a medalla, tiña que ser meu pai, non? E esa ausencia ainda é dolorosa, esa ausencia ainda nos toca moi de cerca, non? E a terceira palabra é fortuna. Creo que é a palabra que axuda a sobrelevar tamén esa ausencia, non? A min gustaríame que as miñas palabras serviran para deixar nos vosos beizos o sabor de considerarse afortunados. Todas as persoas que convivimos con el, que de unha maneira ou de outra compartimos proxectos, actividades, soños, creo que podemos nos sentir afortunados de ter vivido esa experiencia, non? E tamén, con todo o respeto e honestamente, creo que Ourense, a cidade e a provincia, tamén foi afortunada de poder contar con unha persoa como a él durante tanto tempo, unha persoa tan activa. Eu creo que, se el pudiera falar, creo que lle gustaría deixar esa lembranza de afortunados e afortunadas fomos de ter a Pepe Paz. Mais nada, unha aperta moi grande.